De estar con la pija y la kinky a baixar o barro totalmente para virse a zapatillas. Non hai mellor semana para traer o cantante deste grupo que vai repartindo amor na súa xira por toda España. Hoxe temos o placer de ter no episodio 21 de Zapatillas a nada máis e nada menos que a Nuno de Grande Amores. Moi buenas a todos e benvidos a este novo episodio de Zapatillas. Hoxe temos un invitado que a mí personalmente faime moita ilusión, Sí. porque fai pouquiño, xa vistes que trouxemos a The Rapans, gustou vos moito, a nós tamén, así que nada máis a ir, entramos no Spotify e dixemos, a ver, que outro artista galego o está petando hoxe en día. É por eso que hoxe está aquí Nuno. De Grande Amores. Espectacular. Nuno de Grande Amores que ven metido xa na dinámica de Zapatillas, eh? Sí. Más co propio Máis que a ti. presentador. Que eu hoxe que as prisas. De feito, vamos a deixar un clip que gravaches hoxe pola mañá, non? Sí, exacto. Mira. Llegando tarde, qué barbaridad, tú. Al límite, Cousas das prisas. Eu que ten dormir hasta as 10 da mañá, non? Digo, Que tal estás? Moi ben, de feito, fixo parece que xa eres eso de vivo no Spotify e tal, porque eu cando vi un episodio de The Rapans no Instagram, cando compartites, logo entrei e vino inteiro, e molou moito, digo, hostia, pues vou seguir estes chavales, claro, na miña cabeza vou seguir, a ver si eles me falan para ir, porque eu gustaría falarvos, pero dame vergonza, ese é un modo superandi moi meu, de, quero que pase isto. Bueno, vou no pensar e nada máis, e a ver si se materializa en algún momento. E cando me falaste foi como, pues perfecto. Moi bien, ves, en sintonía con o universo. Eso tenos pasado de entrar no Instagram e ver a notificación de que alguén nos se comeza a seguir, decimos, ostras, este estaría Cuidado, guai, sí. pero claro, tamén dicimos nos, a ver si simplemente nos sigue, porque lle molou un episodio ou un clip, estamos aquí molestando para nada, sabes? No, pues eu fui exactamente o mismo, foi como, buah, que guapo isto. Joder, pues como iría ir? Bueno, vou no seguir. E eso, dali uns días pasas, bueno, pues mira tú, que conjunción de deseos. O mellor foi que chegamos hoxe xunto a Nuno que nos estaba esperando aquí e dícenos, hostia, pues pensei que era desde Muros, o sea, somos fillos adoptivos de Muros, Sí, macho. que, joder, como vin eso, ao Rapans, logo a Champi e tal, A digo, Champi, claro. pues eu supuxen que... Porque agora, de fai un tempo para aquí, non sei se é, claro, a raíz de ir aos bolos dos Rapans, non sei que tal, porque me parece que todo o mundo é de Muros, por algún motivo, Sí. parece que Galicia é Muros. Todo ¿sabes? está conectado con Muros. Sí, de fai un tempo para aquí, e digo, pues supuxen que sería desde Muros, e pues seguro. Ahora que falamos destes artistas que, bueno, todos falades en galego e facedes o vosso arte en galego, eu queria falar, xa así para comezar con un tema liviano, se o galego ten un techo na industria musical. Carai. Que- Boa pregunta. Además, parece unha boa pregunta porque normalmente cando entrevistan a xente así de grupos e tal, pregúntanlle pues, polo techo de cada grupo ou si o galego foi unha traba para ese grupo en concreto, pero si o galego como idioma, claro que non o sei, a verdad. Home, sí que é certo que a priori podría che parecer que, bueno, pues ten o recorrido que ten o idioma vai ser pues, entre os falantes dese idioma, a xente de aquí e tal. Pero realmente que tampouco ten porqué. Eu mismo, cando empecé a escutar música de chaval, escutaba música en inglés, escutaba Claro. os Beatles e os Rolling Stones tal, sabe Dios que dicían, e a min gustábame igual, no? Sí que é certo que, obviamente, tú, o sea, eu neste caso recibía esa música naquela época porque había unha relación máis ou menos de logo, dominación no sentido de que tú é máis fácil que tú recibas a música anglosajona ou o día de hoxe a música latina porque teñen aí unha predominancia no mercado que non que un tipo de Islandia vai a escoitar Grande Amore, é máis probable, pero como tal o teito do idioma eu creo que non sei, non me parece que tiña por que haber. Obviamente, si que si tú entendes as letras e conectas con elas, é máis fácil que te sintas pues eso, vinculado a unha canción, a un grupo, a un artista, pero tampouco me parece imprescindible, pois xa digo, eu escoitaba moita música, sigo escoitando moita música que non entendo a letra, pero sí que te sientes aí vinculado con algo do que dice, con algo que vai máis alá do lenguaje. E sí que estamos vendo o día de hoxe que, nunca funcionaron por lo menos fora, dentro sí que, xa digo, eu sempre reivindico moito que houve moitas bandas históricamente que foron increíbles e que funcionaron moi ben
en moitos niveles. Pero sí que é certo que pa fora, ao mellor sí que lle prestan máis atención agora á música galega que antes. E joder, ainda eso, The Rapans foron fainada A Madrid, a topísimo, Baiuca, canto non leva enchido, se vamos, por toda España. Sí, porque eu creo que a vosa música é máis o sentimento, que ademais como non é unha música que dependa únicamente da letra, é máis o sentimento que xenera, e sobre todo no directo, máis alá do que estás dicindo. Sí, eu creo que pasa un pouco con toda a música en xeral, xa digo, eu cando descubrín o punk, logo que é así a música que máis me chegou de sempre, pois eu escuitaba os Ramones, ou os Stooges, ou a Patti Smith, tal, e eu, eso, que a letra non entendía nada, pero é o que dices tú, ese sentimento, esa rabia, eso que, todo eso que vai máis alá do propio mensaje literal, porque hai moitas cousas que están por detrás deso, a forma na que canta, ou na que berra, ou na que tocan a guitarra dunha forma que tú nunca escoitaras, pois eso vai, joa, eso trascende a parte lingüística e non creo que fora un problema para un chaval de Milán que os descubrise, home, se tuveran en italiano e o entendesen, pois seguro que mellor, pero... Vendo vídeos dos teus conciertos, fixo moita gracia un que dixeches tú, mañá tocamos en Huesca, por favor que non me pase nada. Nada máis baixar, pegarche un cabezazo. Sí, que ao final, joa, nós aí nese sentido, logo, temos sorte de que funciona bastante ben por todo o estado, logo, o proxecto funciona bastante ben. A ver, xa digo, non é Rihanna de repente, pero vamos tocar a unha sala, casi sempre hai xente, que iso xa é... Ademais por toda España, que é o que me sorprende. Sí, eso nese sentido, jolín, temos sorte. Que pasa? Que é o malo, entre comillas, deso, que a xente desde fora imagínase que é todo alegría, rock and roll, acabar un concierto, fiesta infinita. Si, o carallo, acabas o concierto, vas a deitar, porque o día seguinte levantaste ás 7 para conducir 500 km, para dar outro bolo, tal. Nese sentido é máis parecido, polo menos no noso caso, é máis parecido, pois como pode ser a vida das orquestas, sin dar tantísimos bolos como as orquestas, claro, pero sí que cando estás en ruta, cando estás aí de gira, entre comillas, pois sí que é máis sufrido e menos risas do que parece. Ao final, pasa lo mellor un día que ao mellor non tiñas nada que facer, que vai así como medio de tú de público, medio de rebote a un concerto, que non indo tú tocar por adiante, porque cando vas tocar estás moi pendiente de todo. Pero bueno, queixarse de vicio tamén, hostia. Como é a convivencia? Porque ti ahora compartes o proxecto, digamos, con María e Clara. Sí. E agora ven con nós tamén Tonai aos concertos, ven así axudándonos así, bueno, tour manager se chama así albunasamente en inglés, pero basicamente ven ali termando de nós, que non nos pasa nada. A verdade que eu hasta agora tamén tivemos moita suerte porque a convivencia entre nós moi guai. De feito, formamos parte os tres de Grande Amore antes por unha relación de ser colegas, logo que non de tocar, porque ao principio o grupo era eu solo, e iba eu solo aos directos e todo. Empezou a vir María no 2022, fai xa 2 anos, empezou a vir María tamén, porque eu xa conocía a María de antes, e sabía que pinchaba e tal. E un día vina pinchando aquí en Coruña, de feito, na IN, con Culnenas, que é un rollo de DJs que ten ela e tal. E molou moito a performance que tiña, como se movía e tal, e xe, joder, pois vou a ver se cunde vir DJ e tal, dixeme que sí. O ano seguinte incorporouse tamén Clara, porque nos apetecía pues, meter algo de instrumento xa máis tocado, que non fora todo tan electrónico. Ainda que sí que é un proxecto electrónico, obviamente, pero para que haxe así un pouco máis de parte orgánica e tal. Entón, o de Clara foi porque eu conocía a Clara, sabía que tocaba, tamén a conocín por outro rollo de DJs que tiña e tal, pero non é que xeramos mítico de poñer un anuncio no periódico se necesita guitarrista, tal, que era, senón, eso, unha colega que me cae ben, que tal, que si teño afinidade personal, e digo, pois se cunde vir tocar. E si, e de feito congeniamos moi ben os tres, que eso tamén podía ser que por separado cada un de nós se levase guai, pero logo xuntos no, isto tamén pode pasar, sabes, que hai unha choques ou que sexa. Bueno, hai por aí unha historia dunha tortilla ou algo así. Bueno, si, efectivamente, o máis parecido a un roce como o dos rockeros de verdad tal, pode ser en situacións nas que María, que nós dicimos que é a jefa na sombra, que é realmente a que mueve los hilos, pois me dice, logo se facemos tal cousa, eu estou, polo que sexa nesa situación, obcecao, como foi o caso da tortilla,
Entón aí sí que genérase el caos absoluto. Pero quitando eso, a verdade é que é moi guai. Sí que, estadísticamente, logo, é complicado que pase da nada, eso que de repente congeniamos tan ben os tres, e agora eso con Tonai que está vindo con nós, a verdade é que eu digo sempre, logo, dame raya porque parece que pode ser un topicazo ou que eu digo por tal, pero creo que sí que é certo que o que máis se nota nos concertos nosos é pues, esa mellor energía que desprendemos dos tres, dese colegueo, esa boa relación, creo que se traduce no escenario, máis que a noso virtuosismo técnico que non é ningún, que é cero, literalmente. Pero creo que sí que hai unha... Sí, é unha energía, un algo de estar xuntos que sí que vese logo reflejado nos concertos. Eu creo que é un dos valores do grupo en directo. Xa que estás tanto tempo de gira, seguro que algunha anécdota tola pola carretera ou así debe haber. Puah, si o... Si o digo. Pois mira, seguir máis longe, xa digo, a mí é que me fai moita gracia destacar eso. Hai veces que me dicen que abuso deso, pero bueno, que dese contraste que hai entre o que parece que é a vida na carretera ao que realmente é. Eu hai moitas veces que lles digo estas, Dios, se nos vise a alguén ahora non lo cree. Isto non se cree. Mira, fomos tocar a Huesca fai 15 días. Sí. Claro, tocábamos o viernes en Huesca, sábado en Barcelona e tíamos que volver o domingo. Pasa que, claro, fomos un día antes a Huesca para non ir o mesmo día a tocar, e o día de volta de Barcelona, como eran 12 horas de coche, parábamos a dormir en Burgos, e logo, ao final, para 2 concertos, tivemos 5 días fora da casa. E o primeiro día de viaxe, eu fun Coruña-Santiago, pillar a Clara e a Lucía, viña Lucía porque María non podía ir a ese concerto. Fun a Santiago pillar estas, e logo fomos hasta Huesca directos. Aparte, eu, salvo causa de forza maior, cundo me conducir eu, porque ao final, creo que se non podes pagarte un rodio ou tal, pois está ben que asumas tú esa outra, ou pagas ou fas tú, que non é moito máis logo, do it yourself a tope. Entón, conducín de Santiago a Huesca, de directo, basicamente. Claro, cando quedaba 1 hora e media para chegar a Huesca, eu xa levaba, entre salir de Coruña con coche, xa levaba 8 horas no coche. Dios. Claro, é como que se empezou a contagiar unha energía de delirio absoluto. Acabamos, pero literalmente, os 4 no coche, xa de noite perdida, eu como cansadísimo, cantando a berros cancións destas que nos pasábamos por Bluetooth cando éramos pequenos, en plan de con un porrito en la mano, ese tipo de contenido. Paramos a Guardia Civil. Claro, como en plan, Dios, esto, tío, si nos ve alguien ahora, porque íbamos pero a berros, quer decir, a berro pelado, nivel que Clara, que iba de copiloto así, xa ni me miraba rollo de paz, tío, está siguiendo muchísimo. Por cuarto iba a conducir con un porrito en la mano, e miraba pela, yo me lo li... Pero que está pasando? Así se pasa ben. Que metería baixada, co codo por fora. Claro, porque che deu aire rollo para rasgar. Sí, a verdade que dan esas situacións. Xa vos digo, non é que teñamos anécdotas moi de esas de old school, de Dios, estábamos nunha festa e apareceu un dromedario e de repente, sabes, estábamos tirándonos en paracaídas e non sei tal. Non é tan así, pero así como pequenos momentos de locura que estuvo, isto cuidado, Estaba tocando en Huesca, de repente apareceu Matías de Derrapas bueno, nunha tabla de surf. Eso non tampouco me parecía a cousa máis improbable do mundo, verdad? Oye, por cierto, que aproveitamos a mandarlle os saludos e nos están vendo os Derrapas, que son os cracks. Mira, Matías, sí que isto sempre digo tamén, pareceme que é o último rockero de verdad que hai, porque agora como que se profesionalizou moito o da música desde niveles moi, baixos como pode ser o noso logo. Así que está moito máis, máis profesionalizado, con todo o bon e o malo que iso conleva. Entón agora somos todos máis parecidos. Sí, pero é un pouco de personalidade. Sí, somos todos máis parecidos a funcionarios que teñen que estar, como decían, pendiente de é que agora teño que ir para non sei onde, tocar a tal, recoller, chegar a tempo á proba, para non sei que tal, que vaya todo polo libro, cual está moi ben, obviamente. Pero claro, perdese aí un pouco desa magia, dese rollo naif e tal. E eu vexo a Matías, e vexo, pues eso, como cando eu de chaval lía biografías de rockeros, en plan de Keith Richards, xente así, joder, eu vexo a Matías e digo, pues,
é rockero de verdade, como que logo, el vive o rollo ten esa pasión que os demás de Rapas tamén ten esa pasión pola música, obviamente, e todo ten o seu yin e o yang, claro, se non fose por Claro, se non estuvese Xama, non podería haber Matías porque... Claro, pero vixo Matías e digo, joder, que puro, tío, que ojalá houvese máis xente así, Sí, xa só por eu cando o vi aquí sentado, así encima do sofá, xa dixe, este... Pero que non é pose, o que mola que non é pose, é que é así, Ahora que falamos desto, e tamén antes que falaba da tortilla, é porque vi un par de entrevistas túas, pareceume curioso que fas un montón de referencias culturais a cousas do pasado, incluso ata de cine. Entón, isto levame a preguntarte unha cousa que quizáis é como moi incisiva, pero gustame preguntala. Crees que se facía mellor música antes que agora? A ver, no pola parte que me toca. Bueno, quedaría moi mal. Claro, sin contarte a ti, crees que se facía mellor música antes? Sin contar. No, a ver, é que isto é a eterna pregunta que non ten resposta, porque sí que é certo que eu a música que escoito moi maioritariamente é música bella, non? Música que non saleu nin este ano, nin fai 5, nin fai 10. Claro, tamén é moi fácil que en base ao que a él lle gusta, considere que eso é un principio universal. Non, porque resulta que o bon de verdad parouse de facer no 98, a partir de aí é todo unha mierda e tal. No, eu a min sí que por... Pois non sei por qué, estéticamente, polo que escoitei de sempre, polo que a min me chama de sempre, tamén que sempre me criei entre xente bastante máis maior que a min, entón igual tamén teño eses gustos aí asimilados. Eu sempre, pois é o que dices tú, manejo unhas referencias máis de antes, pero porque ao final eu, de cativo, eu criei-me en Freixulfe, que é a miña parroquia logo, aínda que vivía en Ferreira do Valadouro, que, bueno, Ferreira é como a capital con respecto a Freixulfe, eu, aínda que xa logo, entre comillas un pouco máis maior, fui vivir pa ali, eu pasaba moito tempo na casa de meus abuelos en Freixulfe. E claro, eu ao final, pois, vía películas de los hermanos Marx que tiña ali meu tío unha VHS, pero porque era o que había. Tampouco que vivise nunha burbuja, quer dizer, tamén xa tiña a Play 2 daquela, había ese contraste entre lo de antes e lo de ahora. Escoitaba moita música que tiña, pues, tanto eso, meu tío como meu padriño como miña irmá, miña irmá é maior que a min, 12 anos maior que a min, porque tiñan ali en casetes ou en CDs, tal. Entón, pues, criei-me moito con eso. Logo, cando empecé a escoitar música por voluntad propia, logo, digamos, pois sí que escoitaba, pues, eso, ACDC, Led Zeppelin, pues, grupos moi así old school e tal. Entón, claro, para min sí que os referentes que teño, a música que máis me tocou de cerca é así antigua, digamos, pero tampouco creo que, agora sí que hai grupos que joder, pues, por exemplo, Mogwai, que tampouco é un grupo de antontes, siguen activo, xa entre 20 e algo de anos, pero bueno, en comparación co rock de antes é rock moderno, logo. Mas eu creo que o nivel de virtuosismo que teñen Mogwai, cóstame creer que moitos grupos que me flipan, que tal, de antes que o tuvesen, non o creo. E sí que creo que agora, por exemplo, mellorouse moito a nivel de produción, o nivel base de produción. Obviamente sempre houve grandes produtores, grandes tal, que era xente que estaba a anos luz de calquera outro, pero eu creo que o nivel promedio de ejecución, de produción e de composición, eu creo que sí que subeu. É máis fácil que nunca facer música tú na túa casa e que sone logo decentemente. Sí que creo que se mellorou moitos aspectos. Bueno, claro, logo xa vos digo, eu, porque ao final, pola vinculación que teño de sempre, pois, é difícil que vai a salir un grupo que me chegue tanto como me chegou Escorbuto. Xa, porque tamén cando escolí Escorbuto tiña 17 anos, e agora teño casi 29, entón, claro, obviamente, de chaval todo che chega máis intensamente, che parece máis increíble. Pero bueno, xa digo, eso de que nin tampouco creo que a música de agora seña mellor que a de antes. Mismo aquí, xa digo, aquí é que houve de sempre grupos, flipantes, daba un pouco de rabia,
que despois vexo moito como optimismo agora polo presente de eso, está molando máis que nunca, estás recibindo máis que nunca, pero jo, eu cando eso tiña 16, 17 anos, empecé a escoitar grupos galegos, pois eso, Ataques Campe, Sester, Butalina, Familia Camaño, que eran grupos que a mí me fliparon. Digo, hostia, pues isto ben, estaba moi guapo. Todos eses siguen activo facendo cousas super interesantes, además. Sí, pero quizás os de agora teñen menos estigma, eu creo. A xente sinteo máis Bueno, eu como... creo que o público, sobre todo, máis que os grupos como tal, porque ao final Ataques Campi xa reivindicaban merengues e cumbias e tal, cando naide facía eso, claro. Novedades Carmiña tamén facían, empezaron a meterse no rollo máis latino, cando estaba aínda medio estigmatizado. Eu creo que, sí, a xente recibe ahora máis que antes, polo que sexa, tampouco sabría exactamente por qué, porque ao final hai moitos motivos, sí. Supoño que tú podes poñer foco nun, é porque tampouco sei exactamente por eso, pero xa digo, sí que creo que a xente abreuse, ao mellor un pouco máis a eso, pero, propostas flipantes, eu creo que, que vou sempre. Estuveches en colaboracións como Ortiga, por exemplo, con Rastradores en 2021. Que importancia lle das tú a salirte do que é o teu principal proxecto Grande Amore e facer como colaboracións con, por exemplo, o tema con The Rapans e tal? Xa. A ti gustache moito salirte así dese... Sí que últimamente faigo menos clavos que antes. A última que fixemos gustou moito, que foi a de personajes con Galicia en Arme, con futuro alcalde. Pois mira, nesa vese perfectamente o que me gusta das colaboracións. Ao final acabas facendo algo que polo tua conta non farías tú solo. Exactamente, sí. Porque non o farías tú solo, o sea, non saliste do, nesa zona de confort, no? Do que estás habituado a facer no ambiente no que te moves. Eu personalmente aprendo moito da forma na que outra xente traballa, porque ao final, claro, cada un ten aí a súa pedrada a hora de compoñer, ou de ten que facer letra, ten que ser este proceso para facer a letra, ten que ser así, ou a parte da voz así, non sei que tal, e de repente ves unha persona, e encima, claro, se é unha persona que respetas, que admiras e que é teu colega, que polo tanto valoras o seu criterio, e ves que fai algo totalmente diferente ao que tú faz, pero tamén chega un resultado que mola, e dices tú, pues non hai que ser medio tan cerrado. Eu, tanto no Clavo como do Prestigio, como con Ortiga, como nesta última, como de Rapans, en todos os que fixen, a de Carlangas, gustou moito a experiencia de poder traballar con alguén que é colega meu, porque en todos os casos ven dunha relación de afinidade personal de antes. Fixen cancións en todos os casos que non faría eu solo. Xa digo, para min, non sei, claro, o resultado, logo a xente, hai nas que lles gustará máis, que lles gustará menos, claro, pero para min sempre moi, gratificante, porque xa digo, das chegado a sitios que solo non chegarías, pero que, sin embargo, podes aproveitar tú logo a hora de compoñer tú solo, e digo, pois mira, isto que fixen con estes, si, non sei, para min foi fundamental a hora de empezar a compoñer como Grande Amore e ahora tamén, vamos. Ahora que falamos desto, a mí con grupos como teu ou proxectos como los de Rapas mesmo, pareceme clave o que facedes en directo, porque é máis que un concerto como unha experiencia, e ademais eu creo que fideliza a gente como vosa música. Ti escribes pensando nos directos? No, o sea, bueno, claro, letras, desde logo que non sí que podas letras sí que son moi torpe tampouco, pero é moi de ten que ser o teu rollo, sí, claro. Porque senón non me sinto nada cómodo facendo canción en directo, parece unha tontería, pero é como, e moitas veces intento, digo, porque fago letras así bastante atormentadas, bastante tal, digo, joder, vou intentar salirme un pouco deso, facer algo un pouco máis relajado, máis calmado, máis para a gente, escribí en 3 frases e digo, merda, horrible, non poido, pero non pásame un pouco de sempre, non sei por qué, porque non dou. Entón, se tivas que escribir unha letra condicionado é que isto seguro que canta a xente en directo, claro. Que non daría. E hai xente que sí que sei que o fai guai, pero eu non son incapaz, non teño esa habilidade, non sei, non poido. Se non é 100% reflejo eso da miña pedrada tal, non dou. A música, sí que é certo que dun tempo para aquí
eu escoito cada vez música máis acelerada, máis enérgica, máis tal. Entón, claro, eso tradúcese ben ao directo. Entón, claro, sí que coincide que de fai eso, nos últimos anos eu fun indo hacia un camiño que eso, é agradecido en directo e a xente suele gustar en directo. Claro, tería maior problema se eu de repente me pedise facer lo-fi, hip-hop, super lento, e a peña fora en plan, no, pero queremos pum, pum, pum. Claro, como eu tamén quero pum, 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 e parece que a xente tamén, pois entonces congenia ben eso. Aínda así, home, eu creo que, no, creo non, sei, fijo, no, que non estou condicionado a hora de compoñer con que vai a funcionar ben ou non en directo, porque é que eu creo que se faz a música condicionado por que lle vai a gustar a alguén, é que nada, estás jodido, porque é que tampouco nada che garantiza que vai a ser así. Home, xa digo, tampouco son da idea de no, que hai que facer todo totalmente unha forma hippie de eso, o que che pidan calquera locura que se ocurra, tens que facela porque tens que ser o artista por encima de todo, que o sea, pode estar ben, pero claro, si ao final queres que a xente eso, o baile ou o reciba, tamén hai que cederlles un pouquiño, iso é verdad. Pero sí que creo que compoñer ou facer calquera cousa condicionado por, no, que si aquí lle rebaixo un pouco isto ou tal, seguro que lle vai chegar mellor a X persona ou a X grupo de personas, nunca sabes se vai ser verdade ou non, e ao final estás te cortando tú para nada, moitas veces, porque é que é como... É que para min esa actitud é un pouco como as dos vídeos estes de coach de ligar, sabes? Sí. Si haces esto, te liarás con la persona a la que... Ou no, ou igual que eres de tonto. É que tampouco... A ver, pero unha balada podría desfacer, mesmo que sexa para parar un pouco o ritmo do concerto. Eso sí que é verdad, eso sí que é verdad. Que cantades como canción. Todo, sí, e sí que é certo que eu moitas veces digo, eso, vou facer unha canción un pouco máis tranquila. Empezo a facer e digo, que va, tío, non podes, non... Sí, é que é moi complicado, E mira que tú que a música que facemos tampouco a que digas tú, o sea, funciona de milagro, que perfectamente podía non funcionar, porque a música é bastante rara, o sea, non é Dios mío, samplear pedras caendo, ambientes etéreos, pero ainda así é bastante extraña, non é, jolín, o que fan de Rapans, é moito máis popero, e ten moito máis sentido que funcione eso, pero... Claro, sí, como xa de por sí é bastante raro que funcione isto, digo, claro, voume condicionar, e ao mellor condicionándome cando empezaron a funcionar, é que é moi complicado de saber que vai funcionar ou non, ou a que chamas tú funcionar, porque eu que sei, si, o noso en directo ten, jolín, boa acollida. Antes de gira por toda España, sí, claro. Sí, non sei, é que eso é moi complicado saber eso, entonces, para min o de, xa digo, condicionarse si tampouco sabes que o que igual o que lle gusta de Grande Amor en concreto a xente é a diferenciación, que seña o raro que é, claro. Entón, claro, de repente, vamos a querer parecer Peso Pluma, é parecer tonto, en vez de parecer Peso Pluma, sabes? Entonces, claro, é que é complejo, claro. Imagina este Grande Amor tocando unha ranchera, sería espectacular eso. É o tipo de mira, a min o outro día cando volvíamos a última vez que fomos a Madrid, cando volvíamos en coche, viñamos un cachazo escutando así, pues los Tigres del Norte, cousas de eso. E a min eso encántame, porque debe ser porque debe ser porque me gústame e tal, no, pero de pequeno meu padriño escutaba tiña rollos así, de Vicente Fernández e movidas desas no coche. Eu cando iba no coche con eles, Vicente Fernández, eu escoito, podía estar todo o día escoitando ou rumbas ou cousas así, que digo, Dios, claro, eso tampouco nadie se esperaría, tal, pero vin, pues eu que sei, Peret ou El Gato Pérez ou rollos así, encántame, digo, Dios, que esto, claro, nadie lo creería, pero como me molaría de repente poder facer eso, non? Bueno, podes meterlo como un bonus track nun álbum. Sí, pasa que claro... Deixádelo nos comentarios. Si queredes que Grande Amor saca unha ranchera, este é o momento. Claro, dame pena, digo, joder, que pena que se me vaya tanto da línea editorial do que é Grande Amor, porque de repente se facer unha rumba... A mí encantaría facer unha rumba, facer eso, ca guitarra, sin máis, tal. De feito, en directo algún vez facemos a de con un porrito en la mano. E nunca lle gusta a nadie. O sea, nunca é como... Que? Hostia, pues a mí polle ver arriba. Nós facemos, pues moitas veces, medio concierto, de repente na mitad, eu solo ca guitarra, ou un porrito en la mano, tal. A xente como, pero que carallo é iso?
e seguimos a outra mitad do concierto. A primeira mitad ben, a segunda mitad ben, pero con un porrito na mano, o sea, pero córtase o silencio. É unha cosa que... Isto, por parte, claro, a guitarra que tiña super distorsionada, son aí digital, roto, perdido... Eses momentos que te regalas a ti mismo no teu viaje. Vamos con unha das seccións máis estelares de zapatillas, pero temos outra máis estelar. Vale, bueno, sí. As dous que temos tamén. Entonces, ahora vamos a facer o ping-pong, que é Ajá. unha serie de preguntas rápidas que terás que intentar responder no menor tempo posible. Obviamente, se chamamos cronometrario o Vale, tempo que vale. tardas, pero sí que a idea é plus, sabes? Decir ao momento. Veña, Entonces, vamos allá. Nombre, Nuno, idade, 28. colaboración soñada. Caralho. Ai, perdón, isto sempre... Que non te preocupes, home. Todo comezou... Colaboración soñada. Home, con Elvis, imagínate ahora, si vos si resucita Elvis ahora, saca unha canción con iso arrasa, claro, eso. Con aí, a poder facer, si queres. Xa, verdad, Sería espectacular eso. Hostia, Claro, nunca tiña vivo. Lito do panorama, sería espectacular eso. Buah, tío, Lito, este xa non é nada ping-pong por mi parte. Lito ten un carisma en directo. É unha locura. É unha locura. Eu moitas veces, isto é unha coña, moitas veces vexo un vídeo meu que me grabou alguén nunha story ou algo, nun directo, e digo, tío, A mí tamén me pareceu eso, de verte en directo e decir, tío, este tío é Lito, estoy estoy copiando a Lito. Pero xuro, en plan, houve un día, pero non me acordo onde era, que fixo, a ver, facemos non sei que tal, e vexo e digo, Dios mío, estoy copiando a Lito, tío. Porque claro, eu fui a moitos bolos do panorama, claro, de todo o mundo. E digo, me cago en tal. E claro, se tampouco na experiencia de grande morimos e e de repente, bueno, solteiros para un lado, casados para outro, venga, tal. Só che falta pedir que centrades as becanas, Esa coña facíamolo moito nos ensaios. Dicir, bueno, non encendemos ainda as bengalas, que é o mítico meme do... A verdade, me ría moito levar a Lito como que ao final Nirvana, non, ao final non, pero Nirvana houve unha época que levaban a un tipo como bailando, animando, tal, pues estaría moi ben, nós tocando, e Lito facendo as fotos de Lito, buah, estaría increíble, chaval. Vale, siguiente pregunta. Si tuveses a oportunidade de cambiar o teu corpo con outra persona durante 24 horas, con que o farías? Home, con Matías de Rápidos, tío. Eu quero saber que se siente con Matías de Rápidos. Quero saber por unha vez da vida. Si tuveras que tocar en un, o sea, onde sería o teu concierto soñado, onde sería? Pois mira, no campo de fútbol de Ferreira, no campo do árbol que lle chaman, morirían moito. Concello de Ferreira. Tomade nota, tomade nota que Home, se estaría moi ben, eche, se eche seguro. Vámonos tamén, me cago na leche. Cale o contacto máis famoso que tes na agenda do teu móvil? Buah, huéleme a que algo rollo, que sei, Pedro Sánchez. Volaba, Hostia, que o contacto máis famoso que teño no móvil, Bueno, deixa de mirar, é que... Bueno, porque igual... eu pensei que iso era algo espectacular, xa. A ver, Perdonad, isto non é nada ping-pong. No, pero isto é Claro, bonito. sabes que pasa? Sincronizouse meus contactos de miña mãe. Hostia. Porque tuve configurando un aparato ali na casa e tal, tuve que meter un rollo de email. Entón só tiño, claro, Isabel Fisio, que é unha amiga de miña mãe. Entón, claro, tiño Fixo unha boa resposta. Isabel Fisio é boa, unha burrada de contactos de miña mãe, que locura. Tua vai a RPP de Ferreira. Relacións públicas. Sí. No, tío, non me acordo, non teño tantos... Teño, o sea, non dou mirado, teño unha burrada de contactos. Pero que locura isto, miña mãe leva con todo o mundo, tío. Non sei, Iván Ferreira, o mellor é o máis... Iván Ferreira, sí. Iván Ferreira e eu. Ou, a non ser que miña mãe tiña o número de Rosalía, eu non sei... Pode ser. É que estou inabarcable, chavales, que locura. Sí, eu diría que... Iván Ferreira, sí. Iván Ferreira. Bien, me lo apunto. Espectacular. Vamos ahora con... iba a decir un ping-pong outra vez ping-pong. No, vamos con máis ou menos. A ver si os derrapas bastante ben, Ese No, gustou, derrapas ese no, gustou. fecha figuras. Ese gustou, está moi ben. Eso que ten máis búsqueda... Sí, Exactamente. Eso que dicir que estuvo practicando. Estuvo Sí. Mira as opciones que ten. Eso eu non dormí esta noite practicando. Vamos allá. Nuno, estás listo para este máis ou menos? Sí. Empezamos. Non fa falta explicarlo porque llevamos 20 episodios. 21. Claro, este é o 21, llevamos 20. Pavila. Entonces a xente creo que xa o ten pillado. Exactamente. Anabel con 25.000 Anabel, a secas. Sí. Ajá. ou Sandor Martin. O Sandor Martín. Vale, aquí non ten acento. Pois é Sandor Martín. Bueno, non sei. Sandro Martín, é que non tiño É idea. un boxeador. Se viene. Buah, o Sandro Martín, lo. Eu
Bueno, dudaría menos, Es que... Eu tiraría por menos tamén, Sí. Menos, ou? Eu creo que Sí, sí. eu creo que sí. Porque, a ver, 25.000 son bastantes. Sí. E o Juan tiña, cantas? 25.000. 25.000. Entonces, Cago en tal, Nada, pues... Eu agora vou con Sandro Martín a... vamos. 14.000. Sandro, vai por Dios. Bueno, 0 acertos tamén. Como facer outra? Vamos allá co segundo intento. Temos a palabra belleza con 823.000 búsquedas mensuales Ajá. contra Donkey Kong Country. Este é o xogo, non? Sí. creo que sí. Uf, home, belleza, non? Sí, yo creo que Belleza más. Sí, 90.500. Vamos allá, primeiro acerto. Uf. Donkey Kong contra Martin Luther King. Donkey Kong 90.000. Ah, carallo. Aí Está sí que... complicado. 2021 foi cando de... No, Black- esto está Black- actualizado, creo. Ah, actualizado. Sí, Vale, esto vale, está vale. actualizado, sí. Home, Martin Luther King entendo que terá máis tirón que o Donkey Kong. No, Hombre, non sei. esperemos. Espero. A ver. Sí. Sí, 673.000. Segundo acerto, vamos allá. Martin Luther King con 673.000 ou Karate. Oh, joder. Eu sigo apostando por Martin Luther King aí, Sí. Eu tiraré tamén, sí. Sí, ben. 550.000. Bueno, está bastante axustado isto, Karate contra Alien. Carallo. A ver, que Alien conta as películas Sí. a propia palabra. Alien. Non houbo... No, O da F13. é de Predator a que saliu unha nova. Hostia, non sei, Claro, Alien, claro. O sea, a ver, Alien, más. Eu Alien. penso que sí. Sí, yo tamén. Sí. 1.800.000. Bien, uno, muy bien. 4, ven. Buf. Alien contra Volkswagen. A ver, Uf. quero dicir, Volkswagen Buah. é moi tocha. Sí, pero... Pero tanto como para 1.800.000. Sí, eu penso que sí, non? Porque... Ai, non sei, Ai, eu non me A ver, xa tiraría. tes máis que cero, entón? O sea, super... Sí. o de antes. Hostia, claro, cada unha é máis difícil, o sea, cada pregunta é máis difícil ou é Eso é aleatorio. e todo. Joder. Vale, pues veño. Eso aparte é worldwide ou Sí, en é worldwide. É worldwide. Joder, pues entonces igual Volkswagen. Penso que sí. A ver, se fallas é culpa miña. No, bien, 5 Cinco millóns. millóns, 5 Uf. millóns. Vale. Volkswagen ou diabetes? Joder. A ver, 5. Ah, mi diabetes. Diabetes, tú Máis crees? diabetes. 5 millóns, más de 5 millóns. Ai, é moito diabético, Pero 5 millóns son chumuitas, Tú pensas que hai máis diabéticos que xente que busca un Volkswagen? Seguro. Pero, Pero a xente de comer azúcar está reventada, pero esa está Pero, ben mala. un diabético busca diabetes en Google. Claro, ese é o toque. Xa. Ese- Eu busco enfermedades en Google para saber cales poden ter. Solo para... O sea que, desde esa perspectiva, eu buscaría antes diabetes que Volkswagen. Eu diría Diabetes. diabetes, sí. Diabetes. 1.500.000. Solo, a xente non É, é... A xente non se preocupa nada pola saúde. Que foron 4 certos? O 5? 5, Bueno, ou 4. uns cuantos. Bueno, pues... Nuno, muchísimas gracias por vir. Nada, vos por Para nos é un invitarme. Espero que te placer que gustase. viñeras. Igualmente. Como sempre decimos, estamos cerca dos 200 suscriptores, por cierto. Sí. 200 suscriptores, suscribidevos se vos gustou, seguidnos nas nosas redes sociales que estaremos estos días subindo clips a Instagram e a TikTok. Comentad algunha cosiña. Imos vos deixar tamén o link de aquí do Spotify de Grande Amore, por si no Exacto. remoto caso de que non o conozades, pues aí entrades e escuitades todos os seus temazos, vale? Entonces, Nuno, moitas gracias por vir. Gracias a vos. E a vos vémonos dentro de 2 semanas. Buah, vaya besito más tonto acabas de tirar, Outro máis. Vémonos dentro de 2 semanas no Zapatillas número... 22. Muy bien, Luis. Ole. Desde que empezou este ano está Está on intratable. fire, macho. Vémonos, chao.